Innovación, ciencia e tecnoloxía son os eixos vertebradores do novo Plan Galego de I+D+I para o período 2006-2010. O nivel de investigación dun país pódese traducir no seu nivel de desenvolvemento. A aposta pola investigación científica e a innovación determinarán a súa capacidade tecnolóxica. En Galicia partimos dunha serie de déficits que atrancan este proceso. CECAIS, en primeiro lugar, as eivas serían unha escasa coordinación entre os diferentes axentes que actúan nas políticas de I+D+I, tamén unha escasa aposta presupostaria. Estamos no 0,86 cando a media do Estado achegas a 1,5 e países máis desenvolvidos están no 2 e no 3% do PIB. Isto significa que a aposta debe ser moito maior. Seguramente tamén o tamaño das empresas, con pequenas e medianas empresas esencialmente, que sin grandes empresas tractoras tampouco actúa a favor delo. Para xerar produtos que poidan mellorar a capacidade competitiva do país, é necesario un proceso no que interveñan distintas persoas. Este é o proceso de innovación no que o Goberno intervén a través deste plan. A estrategia debe ir precisamente mellorando a coordinación entre os tres actores, a universidade, as empresas e a propia administración. A proposta de INCITE é crear centros de investigación e innovación, construir plataformas tecnolóxicas nas que se relacionen os axentes representativos dos sectores estratéxicos galegos, poñer a disposición da comunidade chan para desenvolver parques científicos e tecnolóxicos. É urxente tamén crear grupos de investigación multidisciplinares que teñan unha masa crítica elevada, grupos de investigación de calidade, de excelencia, que permitan acudir a organismos que podan financiar proxectos de investigación ambiciosos, como ben o Plan Galego de I+D+I, ben o Plan Nacional ou, sobre todo, a Comunidade Europea. O Programa de Recursos Humanos, entre os seus obxectivos, ten o de fomentar a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres no eido da investigación. Sectores estratégicos podemos partir dos que temos tradicionalmente tamén, o sector agroalimentario, o sector da madeira, a minería, pero tamén o audiovisual, tamén a biotecnoloxía, tamén a nanotecnoloxía, é dicir, que temos un amplo abano de posibilidades para poñer en marcha e desenvolver estes sectores que son os que van dar de cara ao futuro, evidentemente, un peso específico aos sectores. A tecnoloxía é a engranaxe que permite aplicar os coñecementos científicos aos procesos de produción de bens e servizos.
PIT inclúe programas sectoriais para as diferentes áreas da economía galega. Medio rural, medio mariño, biomedicina e ciencias da saúde, recursos enerxéticos e mineiros, tecnoloxías da alimentación, medio ambiente e desenvolvemento sustentável, tecnoloxías dos materiais e da construcción, sociedade da información, tecnoloxías de deseño e produción industrial, sociedade e cultura, turismo. Eu penso que o novo Plan Galego de I+D+I dá ese paso adiante, polo tanto, a comunidade científica espera do plan que a súa execución, a execución de todos e cada unha das accións que se contemplan no plan den moi bons resultados non só para os científicos, sino tamén para as empresas e, sobre todo, para o avance do desenvolvemento de Galicia. Son apostas moi importantes, unha aposta que é do conxunto do goberno galego, a aposta polo coñecemento, que me parece que priorizou acertadamente esta aposta polo coñecemento, sobre todo con fondos europeos e con recursos propios, porque é consciente, ademais, o conxunto do goberno galego tamén de que esta aposta é que nos pode situar de cara ao futuro nun maior nivel de desenvolvemento socioeconómico. Temos que posicionarnos mellor en estas novas tecnoloxías e nesa aposta por unha tecnoloxía máis avanzada se realmente queremos que todo este proceso, todo este proxecto de I+D+I dé os seus froitos. A mí me parece que seguramente ese escaso peso que tiñamos nesto está marcando de alguma maneira a marcha económica tamén industrial.